candidato por Pontevedra. Boa tarde a todas e a todas, compañeiros e compañeiras. Temos que ir a por todas estas eleccións. A nosa forza, a nosa experiencia e os últimos acontecementos énchenos de razóns para conseguir uns resultados magníficos. Somos os que seguimos estando do lado de Galiza, do lado da nosa xente, os que enchemos o país de propostas construtivas e de feitos palpáveis, cheos de futuro, de beneficios para todos e para todas. Somos a forza política que nos diferencia da mediocridade e do conservadurismo, os que transformamos a realidade, os que enchemos Galiza de valor e de futuro, e os que nunca traicionaremos a este país. Unhas eleccións, amigas e amigos, nas que ninguén nos regalará nada, nas que temos que bregar voto a voto, casa a casa, cos nosos amigos, cos veciños, cos parentes, con todo aquel que teñamos a man, para pedirlle o apoio que Galiza necesita para sair do atasco, para avanzar, para medrar, para vivir cada día mellor. Así o estamos facendo en Pontevedra, con resultados moi positivos na xestión e o deseño da cidade, con premios e recoñecementos polo modelo que impulsamos, un modelo urbano alternativo no que os cidadáns son o centro de todo. Estamos demostrando que sabemos gobernar, que o facemos pas maiorías sociais, que facemos avanzar todo o que tocamos, que traballamos con valentía pola defensa do público, pola sustentabilidade do planeta, por un urbanismo avanzado e respetuoso co medio, defendendo as fortalezas. Defendendo as fortalezas e as oportunidades das nosas empresas, dos nosos comercios, por uns servizos públicos eficaces, avanzados e austeros, e sobre todo con diálogo, con paixón, entrega e amor pola cidade e polo país. Amigas e amigos, demostrémonos a nós mesmos todo o que valemos, e sobre todo demostrémoslo a este país que temos por diante e a quen daremos toda a nosa enerxía. Ánimo e adiante co BNG. Oi o barco cantar, oi o som do mar.